O novo servizo, que comezará a funcionar o día 22 deste mes, vai dirixido especialmente a cidadáns que precisen asesoramento xurídico especializado en materia de estranxeiría e asilo. O Concello decidiu poñelo en marcha tras detectar un aumento de poboación inmigrante na Pobra que acudía ao Departamento de Servizos Sociais para a resolución de trámites. Este servizo va orientado para os veciños, para persoas que son para a poboación inmigrante, porque xa, como dixemos, ao longo do ano pasado, pois si vemos que hai un aumento de persoas inmigrantes, de persoas de outros países que están vindo a establecerse aquí na Pobra do Caramiñal. Entón, consideramos que é moi necesario ter un servicio de asesoramento xurídico para diversos trámites. A ONG Senvalos será encargada de prestar o servizo, que non se limita únicamente a unha xornada mensual de atención presencial, senón que consistirá tamén na preparación de recursos, trámites ou mesmo acompañamento ás oficinas de estranxeiría. Abordar os problemas, por exemplo, que ten moita cidadanía estranxeira nos concellos, na Pobra, por exemplo, en accesos á regularización, en accesos de renovación de permisos, reagrupación familiares, nacionalidades, homologación de estudos, é dicir, unha ampla variedade de problemáticas, non, que están relacionadas un pouco con todos os procesos administrativos dunha persoa estranxeira, non? Os interesados en recibir asesoramento poden chamar a servizos sociais para obter cita previa, aínda que inicialmente o servizo se prestará o último martes de cada mes, será posible ampliálo a outros horarios en función das necesidades dos demandantes.